Grazas por vir aquí a explicar isto que vos estamos contando. Gracias a Alfredo tamén por ter contado conmigo para participar neste libro ao lado de xente tan lúcida e que eu personalmente a moitas veces admiro moito. Na miña intervención vou tratar de explicar en 4 puntos, seguramente non vou repetir porque aquí xa se dixeron moitas cousas que eu comparto totalmente. Cales son as implicacións para a esquerda, presupoño que galega, do momento político que estamos a vivir. E un momento político que no caso do Estado español ten o 15M como un elemento que non se pode eludir, non? A súa importancia é evidente. Entón, o primeiro punto, a crise económica é unha crise política. É unha crise das institucións, supón a fin do binomio capitalismo-democracia, esta especie de binomio que souberon algallar desde os anos 70, sobre todo para a revolución conservadora, conseguiron apropiarse do termo democracia, que é unha especie de superestructura ideolóxica para vender o capital. Todo isto funcionou hasta agora, pero agora iso deixa de funcionar, porque na medida en que deixa de funcionar a economía financiera, deixa de funcionar tamén as pamplinas democráticas que levaba anexas, non? Cando acaba o carto, acabase a democracia. Neste sentido, os primeiros lemas do movimento 15M, que é a democracia real xa, eu, a noite esa da Porta do Sol, escribí un artigo así a toda presa, dicindo que o nacionalismo galego debería sumarse a iso. Dicía, debería sumarse ao movimento de democracia real xa, daquela entendíase máis que o movimento se chamaba así, non? Despois eso derivou, a democracia real xa é unha especie de cousa dentro do movimento 15M, pero bueno, daquela estaba todo un pouco confuso, non? Pero para min esa frase ten unha lucidez tremenda, esa frase que está evidenciando precisamente iso, non? O que estábamos vivindo non era unha democracia e a democracia é outra cousa, non é iso. Entón, o que necesitamos realmente é recuperar o sentido profundo do termo democracia, no sentido de torpar, non? Esta crise da política, esta crise da democracia implica tamén unha crise de representación, en boa medida debido a que a soberanía dos Estados-nación foi sustraída por outro tipo de estructuras creadas desde as élites, como a Unión Europea, que no momento era unha especie de utopía maravillosa que nos vendían, e que agora estamos a verlle a súa verdadeira faciana e estamos a verlle a súa verdadeira función. Vímolo en Grecia, como dicía Beiras, en Italia, coa imposición de tecnócratas que ninguén elixiu para aplicar programas que ninguén votou, e vemos coa emerxencia desta especie de golem que é Mercosur, que son os que parece que son os que teñen dereito a mandar en todas partes, non? O curioso, bueno, non tan curioso, pero esta crise da democracia liberal, vamos chamarlle, afecta tamén a esquerda e as organizacións da esquerda. E eu, na miña opinión, se as afecta, é porque asumiron tamén na súa estrutura e no seu funcionamento a democracia liberal. Non asumiron a democracia no sentido profundo, que eu despois tratarei de explicar que entendo eu pola democracia no sentido profundo. Os partidos concibíronse como élites dedicadas á xestión do existente, como, por citar a Beiras, romperon as pontes, como tú sempre dis, co que pasa nos movimentos sociais, desentenderose da vida cotidiana da xente, o discurso da política, desta politiquilla, digamos, se desentende totalmente da vida da xente, do traballo, pero tamén da vida do lecer. Non hai un discurso para o lecer dos cidadáns é deixado nas mans de 200 comerciais e do consumo. É unha política que promove a despolitización da sociedade e que concibe a política como un espectáculo televisivo, é dicir, isto é antipolítica. Esta crise das organizacións da esquerda, no caso galego, é especialmente preocupante,
porque aquí vou me referir ao BNG, ainda que sei que hai outros partidos da esquerda nacionalista, pero bueno, hai que entender que o BNG é, digamos, o partido máis potente, en afiliados, votos, etc. Entón, esta crise que tamén está tocando o BNG é preocupante porque estamos a falar de que o BNG é a expresión dunha nación, na medida en que esa crise de representación do BNG e de outras forzas nacionalistas se siga aprofundando, pois o que está aprofundando é a crise de representación dunha nación que corre risco de desaparecer. No seguinte punto, que é esta democracia real que precisamos? É dicir, que entendo eu por esta democracia no sentido profundo, non? Esta auténtica democracia arrinca da Revolución Francesa, está tamén na teoría marxista, e chega hasta os nosos días co movimento este que citabas tú de Occupy Wall Street, do que está pasando nos Estados Unidos, non? Falando, somos un 99%, somos a maioría, non? Para explicar un pouco mellor este sentido da democracia, vou vos ler un textiño de Slavoj Žižek, que eu cito aí na miña intervención, porque parece que condensa moi ben como se debe entender a democracia nun sentido auténtico, non? E di Žižek: identificar co todo a esa parte da sociedade que non ten un lugar definido dentro dela mesma é o xesto de politización elemental presente en todos os grandes acontecementos democráticos, desde a Revolución Francesa, na cal o terceiro Estado se proclamou idéntico á nación fronte á aristocracia e ao clero, até a caída do socialismo na Europa do Leste. Isto non sei se gustará a Ferrin, pero bueno. No cal os disidentes se proclamaron representativos de toda a sociedade contra a nomenclatura do partido. Neste sentido, política e democracia son sinónimos. O obxectivo básico da politización antidemocrática é, e foi sempre, por definición, a despolitización, a exigencia de que as cousas han de voltar á normalidade e de que cada individuo se dedica ao seu traballo. Esta idea de democracia, así entendida, está presente tamén en outros autores, como Badiou, como Rancière, que citaba San Pedro, pero tamén está en Marx. O concepto de ditadura do proletariado non deixa de ser este tipo de democracia. Así o di Terry Eagleton nun libro recente que se chama Por que Marx tiña razón, di Terry Eagleton. Dificilmente haberá outra das súas coñecidas frases e expresións que provocase máis calafríos entre os seus críticos, pero o que Marx entendía por ese termo de resonancias tan sinistras non era outra cousa que a democracia popular. A ditadura do proletariado significaba sinxelamente o goberno da maioría. Entón, tendo isto en conta, podese dicir que o 15M responde a esta idea de acontecemento, a esta idea de democracia profunda, de irrupción do sentido de igualitario que di Rancière tamén. Se cadra excesivo outorgarlle este carácter revolucionario, por menos polo de agora, non? Pero penso que compre non despreciar a capacidade que tivo para politizar a moitas capas sociais que vivían a política como algo totalmente afastado da súa vida, especialmente a xente nova, a xente máis nova, na que penso que se produciu, eu aí sí que vexo unha fenda xeracional, se cadra porque esta xente máis nova está moito máis metida no sistema e moito máis alienados polo sistema de consumo e tal. Penso que sí que houve unha fenda entre, digamos, a tradición da esquerda e o discurso da esquerda e esta nova xente, e esta nova xente está se incorporando á política gracias ao 15M, o cal non é pouca cousa, porque a esquerda, digamos, organizada e tradicional non estaba conseguindo chegar a esa xente de ninguna maneira. E o mérito non é pouco, hasta o punto de, como dicía San Pedro, de conseguir meter na xenda política algo tan árido e tan complicado de meter como é o tema do Pacto do Euro. É dicir, ibas á manifestación e mirabas as rapazas de 18 anos berrando contra o Pacto do Euro. Iso non é fácil de conseguir. A mí me gustaría saber como se fai iso. E seguramente moita da xente que vimos da esquerda máis tradicional e tal, nos podemos dizer, pero o que estamos facendo mal? Por que non conseguimos chegar a esta xente? A esta xente sí que está receptiva a isto. Entón, eu aí sí que vexo un mérito no momento 15M. E por outra banda, tamén penso que nos temos que dar un canto nos dentes respecto ao momento 15M, tendo en conta que é un movimento, penso que liderado por as clases medias, e que perfectamente podría ter tirado por outros derroteiros de xenofobia, fascismo, algo que aínda pode pasar, pero algo que xa pudo ter sucedido. Igual aquí no noso país temos un nivel de inmigración máis baixo que noutros zonas do Estado, pero eu penso que zonas do Levante, Murcia e todo por aí, que hai moitísima inmigración,
sería moi factible articular un discurso racista e fascista para contentar estas clases medias descontentas. Entón, non nos aventuremos a hora de xulgar mal a esta xente. Eu penso que, como dicía San Pedro tamén, hai que dar confianza, non? Bueno, xa por último, como o título do meu artigo era 15M, crise da esquerda, de como construímos un arco, non? Eu quería explicar isto do arco. Isto do arco ven a conto de unha frase de Leonardo da Vinci, non? Que dicía: dúas debilidades suman unha forza. A hora de construir un arco, non? As dúas debilidades, os dous piares do arco, consiguen formar unha forza e soster o arco, non? E a mí me parece unha boa metáfora para describir os dous piares da esquerda, que é a esquerda política e a esquerda social, dúas debilidades que por si soas non acaban de funcionar correctamente, pero que xuntas sí que consiguen formar ese arco. Por lo tanto, por unha banda, a esquerda política, os partidos políticos, que deberían cambiar ou que deberían comezar a facer? Probablemente deixar de centrarse na política exclusivamente como xestión do existente. A política é algo máis. Deixar de considerarse a si mesmos como un fin en si mesmos. Un partido non é un fin en si mesmo, non é un fetiche. O partido é un medio. É un medio para levar as demandas populares ás institucións. E por outra banda, a esquerda social, outro piar do arco, no noso caso é especialmente necesario, ten que organizarse moito mellor, ten que entender a necesidade da organización, o espontaneísmo non acaba por levar a nada, e a pura movilización social pola movilización tampouco. É dicir, a organización é necesaria para, en colaboración con esa esquerda política, conseguir que os cambios se vayan levando a cabo e producindo, non? E por último, un exemplo de arco exitoso, para min, o exemplo da esquerda abertzale é clarísimo. A esquerda abertzale é un exemplo de sociedade civil totalmente articulada, a que cando lle cortan a ferramenta política, eso non se desvertebra, eso non se desmonta. Pasan anos e anos en representación, pero ese tecido social sigue aí. E cando teñen oportunidade, montan outra marca e volven a estar aí. Non fan do partido un fetiche, da igual que sea HB, a Maior, que sea o que sea. É dicir, eles entenden, o importante é o tecido social, e despois o outro é un método para acceder. E bueno, isto é todo o que teño que dicer. Gracias.